Moi bo día, moi boa tarde ou moi boa noite a un novo programa, a un novo especial, o Bar da Cantina. E hoxe vamos facer un programa un pouquiño máis light. Para elo me acompaña, como sempre, Manuel Caíña. Hola, moi boas a todos. Temos tamén a uns cantos kilómetros máis de separación a Don Carlos de Inglaterra. Carlos de Inglaterra sigue aquí en contraposición co muro do lateral de Espiñedo. Fa sangre, xa Doe. empeza duro. Doe. Nestes momentos estamos nós os tres, en breves unirase un gran compañeiro, mellor persoa, pero quero que me dé Carlos de Inglaterra a denominación do programa de hoxe que comentamos antes. Este programa vai ser un formato? Vai ser un formato sashimi, formato eterno que de vez en cando faremos ao longo da tempada por diversos motivos. E nada, espero que ainda así a xente o sepa valorar e o disfrute tanto como vamos disfrutar nós agora na grabación. Bueno, case disfrutamos bastante antes da grabación. Bueno, antes da grabación pasaron cousas que é mellor deixalas en petit comité. Pois nada, pois aquí estamos e comentaremos un pouco que foi o empate en Pamplona, en Tajonar, con Osasuna B 0, Arenteiro 0, e falar do que será o partido este sábado ás 7:30, día de feira, día de festas de San Cibrao, que recibiremos a nada máis nin nada menos que o Real Unión de Irún, un vello conocido, con vellos coñecidos. Bueno, algún temiña que tocaremos despois que tamén é importante en torno ao club. Así que nada, veña, Carlos, que che parece se nos empezas a contar un pouco que foi o partido do sábado, Osasuna B 0, Arenteiro 0? Pois arrancamos coa cobertura, o resume do que pasou na cidade deportiva de Tajonar o sábado ás 9:30 da noite, no que o Arenteiro cosechou o seu primeiro punto fora da casa despois da vitoria 3-0 ante a Sociedade Deportiva Logroñés. O estreno en Espiñedo, tocaba volver a facer unha visita como visitante e acudíamos ás instalacións do filial dun equipo de primeira división, do Osasuna. O Arenteiro partía cun 11 que prácticamente acertou un dos nosos tertulianos, Fitiérrez, ou tamén coñecido como Casemiro do Carballiño, pero, dado que dixo que íbamos salir cos mesmos 11 que contra a Sociedade Deportiva Logroñés, pero que a excepción de Juan Delgado por Iván Ramos, se mal non recordo. O Arenteiro saliu cun 4-2-3-1 desta vez, en portería unha vez máis Diego García, liña de 4 atrás con Berardochi, que tuvo outra oportunidade no carril do 3, no lateral izquierdo, no lateral dereito Jordan, que sigue facendo un gran comezo de tempada, Vitra e Ger no centro do campo, no centro da defensa, centrocampistas Alex Fernández e Curro Rivelot, do cal falaremos agora en breves, unha liña de 3 adiante con Marquitos, Pibe e a novedade con respecto ao Logroñés que foi Tiago e en punta de ataque Mico Fedor. Este foi o 11 que sacou Javi Rey, un esquema claramente máis ofensivo co que sacou co que partiu na primeira xornada no novo estadio, co cal, pois, a priori salimos relativamente contentos, polo menos os que estábamos vendo o partido. E nada, unha primeira parte no que ao principio, quizá pola alta temperatura que houbo en Pamplona, a pesar de ser un partido ás 9:30 da noite, pois un partido bastante lento, con pouco ritmo. E o Arenteiro pouco a pouco empezou a dominar, a coller o toro polos cornos, como se suele decir no argot, e a ter máis presencia no campo ca o filial do Osasuna. A primeira xogada reseñable, tristemente, pois pode que sea a lesión de Curro Rivelot no minuto 32, unha lesión que a verdad non ten boa pinta. Non sei se sacou algún comunicado máis, a parte do que se sacou onte, na que se indicaba que pois tiña unha pequena
pois eso, hemartrosis na rodilla, e que estaba á espera de facer unha resonancia ou de facer máis probas para bueno, determinar se había afectación no ligamento cruzado ou non, que o cal pode significar pois prácticamente perder toda a temporada, que sería unha pena. E nada, entrou Luis Chacón por Curro Rivelón no minuto 32, e nese último cuarto de hora da primeira parte, pois paradóxicamente viñeron os mellores minutos de Clube Deportivo Arenteiro, unha boa internada por banda dereita de Jordán. Non teño moi claro como se pronuncia este nome, vos sabedes, porque eu cada vez que vexo Jordán penso en Michael Jordan, entón instintivamente sáleme Jordan, pero supoño que se pronunciará Jordán, non? Non teño escoitado Jordan. Jordán, non sei, hasta eu incluso moitas veces chamolle, eu normalmente chamolle Jordan, pero aí, a verdade que non o sei. Pois eu tamén o descoñezo, sí. Bueno, pois non sei, a verdade. Visto o nombre, visto tal como se escribe, sería ou Jordan ou Jordan. Habería que preguntarlle ao implicado, non? O propio, non? A Jordán Sánchez Varela, que aparte de... Bueno. Se non podemos lle poñer un nombre que nos haga nos de certo sitio. Así no estilo Velasco, por exemplo. Eso mismo, non sería a primeira vez que neste podcast se fai algo así. Pois nada, unha internada de Jordán por banda dereita, un gran comezo de temporada do lateral dereito de Clube Deportivo Arenteiro, pasa atrás despois de pisar área e digamos que remata desde a frontal Alex Fernández. O cancerbeiro do Osasuna, Pablo Valencia, fai unha boa estirada abaixo o pau dereito, e ese quizá foi a oportunidade máis clara do partido. E xusto antes do descanso, unha falta a uns 25-30 metros, executa tamén o propio capitán de Arenteiro, o propio mesmo Alex Fernández, e novamente Pablo Valencia detén, e aí prácticamente se acaba unha primeira parte na que o único perigo do Osasuna Promesas foi un disparo desde 55 metros de Max Svensson, que casi pilla a Diego García. Isto non sei que analoxía facer, a verdade. Como diría Der Bosque, casi pilla a Diego García e Svensson. Bueno, un pouco nas pavillas, non? Pero bueno, con suerte o balón saliu por riba do largueiro, pero era moito pillar, si, era moi lonxe. O tiro, a verdade, que era moi lonxe, moi inocente. Pois así acababa a primeira parte, no Tajonar, íbamos ao descanso con boa sensación, despois dun último tercio de primeira parte moi activo en ataque de Clube Deportivo Arenteiro, e polo menos eu a título personal coas expectativas de aspirar a que o dominio continuase. E así foi, aínda que non fomos capaces de materializar perigo ou ocasións de renombre. No minuto 65 Javi Rey introducía 2 cambios para tratar de revolucionar un pouco o partido. Quitaba a Marquitos, que non tuvo a súa mellor noite, e dáballe entrada a un debutante, Álvaro Ramón, que a priori debería ser importante neste equipo. Bueno, máis ben marcha Marquitos e entra Iván Ramos, digamos, porque foi doble cambio, e tamén marcha Tomás Berardocci no lateral izquierdo e entra Álvaro Ramón. Nada, Iván Ramos ten un par de oportunidades ou de disparos aí cara ao final do partido, e pouco máis. O Arenteiro empeza a dar por bo o punto fora da casa, péchase atrás, como suelen decir os da parabólica hoxe en día, bloque baixo, que eu ainda non teño moi claro o que significa bloque baixo ou bloque alto. Como dixen ali atrás, eu son como as vacas de Lezama, eu vexo o Arenteiro, vexo o fútbol, pero de pouco me entero. E nada, o Osasuna empeza a crear un pouco de perigo. O Arenteiro introduce 2 cambios máis. No minuto 80 retira a Tiago Rodríguez moi canso e dalle entrada a Pol Bueso,
e tamén retira a Pibe, que tampouco tuvo o seu mellor día, e entra Juan Delgado, e nesta configuración ou con esta táctica Vitra, noutra vez un magnífico partido de Diego Rodríguez García Vitra, pois entra no centro do campo para Javi Rey coa clara idea de amarrar o empate, que bueno, que ao final casi se non se escapa aí cunha semipifia, un semierro de Diego García, que afortunadamente non foi quen de aproveitar o Osasuna Promesas, e pouco máis. Que é unha treboada nos últimos 5 ou 10 minutos que coido que mollou ao noso corresponsal, que foi ao Tajonar. Espero que topase algo de colleito, porque desde a televisión víase que caeu con gusto. E nada, íbamonos de Pamplona co primeiro punto fora da casa, con sensación de que era un partido gañable, pero bueno, hai que estar contentos de sumar, de non perder, e a ver se podemos facer o máis importante agora é facer o punto e seguir a máxima da media inglesa, que se suele decir, non, empate fora da casa e sumar de 3 no noso fortín. Sí, a verdade que non hai moito máis que engadir. O partido non deu para máis de sí, esas poucas ocasións, e sí, ca sensación de que pudose haber traído os 3 puntos para Vila. Non puido ser, tamén pudimos haber vido de 0, pero bueno, o resumen é ese. Resumíchelo perfectamente. Todo o que sea sumar fora da casa e facer de Espiñedo un fortín é por onde pasa a salvación. Que te ves ca sensación agridulce por aquelas ocasións que quizáis con un pouco de mellor tino houberaste traído un botín moito máis grande para casa, sí, pero satisfeitos polo punto, creo eu, non? Recordo unha de Iván Ramos na segunda parte, que amaga moi ben, quítase de encima o defensor e ten un tiro franco desde o borde da área que non é capaz de encaixalo polos 3 paus, e bueno, ya que xa contaches de Jordán e de Ales, que tamén me pareceu bastante clara. Por lo demais, partido con poucas ocasións, poderon voar o punto naquela que se escapou o balón a Diego, e realmente non houve moito máis, porque non podemos nin considerar ocasión o tiro desde Vitoria de Svensson. Sen máis, moi ben resumido por parte de Carlos, xa vos dou pé para pois, falar un pouco do que pode supoñer a baixa de Curro, non? Que aparentemente no peor dos casos pode ser uns cantos meses. Desde aquí, desde o podcast, este humilde podcast do Bar Cantina, mandamos un forte abrazo e moito ánimo. Sí, moito ánimo a Ribelot. A verdade que non ten boa pinta. Xa cando na rolda de prensa Javi Rey fai esa especie de, digamos, sepelio, empezando a dicir que é unha gran persoa e unha, digamos, unha peza clave no vestiario, prácticamente só lle faltou dicir que sempre saludaba cando chegaba aos adestramentos. Entón, esa é a peor das novas, e realmente, bueno, habría que esperar a resonancia magnética ou a prova pertinente, pero coido que témonos que pôr no peor dos casos, e nada, aproveito para enfatizar o apoio e o ánimo a un xogador que sin duda ten aínda moito fútbol nos seus pés. Dame un segundo, Carlos, que creo que temos un convidado que se suma ao podcast. Pode ser? Moi boas noites. Moi ben. Agora sí. Introducimos o gran Milito. Boas noites, rapaces, como estamos? Viñavos escoitando mentras iba polo meu trayecto, xa longo, pola 52, escoitando as verbas do señor Carlos analizando o partido. Bueno, a verdade que atinou bastante ben no que o resumen do partido. Eu estiven ali, como todos sabedes, sí que coincido moito no análise da primeira parte. Penso que incluso na segunda parte tivemos algunha ocasión, un par de paus, unha ocasión de Miku que desbarata entre o portero do Pau, un remate de cabeza, se mal non recordo. Ao comezo da segunda parte, sí.
Sí. E despois outra ocasión tamén que tivemos nun saque de esquina que saca, bueno, que bota Alex Fernández, o lateral esquerdo Adama do Osasuna B, intenta despexar e tamén toca no pau. Dúas ocasións que nos poderon dar os 3 puntos e que por unhas ou por outras a pelota non quixo entrar. De feito, incluso nese rexeite do pau e en segunda xogada tuvo un disparo franco Iván Ramos que se foi por riba do longueiro. E o certo que a sensación que eu tiña dende dentro do campo é que o gol podía chegar en calquera momento. Foi unha mágoa, a verdade, non poder materializar ninguna desas ocasións, porque estaríamos falando da primeira victoria de Clube Deportivo Arenteiro fora da casa. Ei, perdimos. Ei, Darío. No, estamos aquí. Vale. Pois sí, eu pouco máis teño que dicir do que acabades de comentar, pero simplemente xa a nivel, xa non para repetir dentro do que foi o partido, senón de tema xa de puntuación. Eu creo que todo o que sea sumar nesta categoría vai ser importante para o Arenteiro, porque todos sabemos a dificultade e o nivel que ten esta primeira red. Se sumar puntos nun partido e sumar puntos fora da casa, pois todavía mellor que mellor, no? Todo punto fora da casa para nós é moi importante. Sí que é certo que o que dicía Caíña, no? Que bueno, sempre pode dicir, bueno, pois nalgúna ocasión pois pudo estar aí o 0-1 e volves con 3 puntos, pero eu creo que esta é a dinámica que hai que seguir. O equipo está demostrando ser un equipo moi competitivo na categoría e que eu creo que este é o camiño que temos que seguir para lograr o objetivo, que non é outro que a permanencia. A categoría vai ser, perdón pola expresión, unha dor de muelas constante, porque, por exemplo, o domingo creo que foi o Deportivo xogou cun dos rivais ou dos equipos que sempre consideramos que iba a estar na zona baixa, o Teruel, e bueno, quedouse con 10 o cuadro herculino, pero aínda así o Teruel xa no 11 contra 11 estaba facendo un magnífico partido tamén. Entón o cliché de que esta categoría é así, vai ser así cada fin de semana, eu penso que vaise cumplir, e desafortunadamente vamos ter que sufrir do corazón cada sábado ou cada domingo, e por eso, dando o punto, é unha mágoa que non pudéramos materializar ningunha desas ocasións cara nos últimos 15 minutos da primeira parte, nos primeiros 15 da segunda, que foi quizá media hora máis rotunda de Clube Deportivo Arenteiro. E bueno, o Osasuna, a verdad que non creou ningún peligro máis alá de cando o cuadro de Javi Rey deu por bo punto, encerrouse atrás, e a partir de aí, pois, obviamente, por pura inercia, puidose nos escapar ese máis un que tanto nos labramos nos primeiros 80 minutos. Pero, en xeral, penso que hai que estar contentos, pensar no seguinte e intentar dedicarlle a victoria este sábado a don Curro Ribelot. Bueno, sí, eu penso que máis que pecharnos, eu penso que co Arenteiro, cando viu que xa quedaba pouquiño tempo para rematar o partido, que o que tú comentabas antes, que empezou a caer unha boa tromba de auga, eu penso que o Arenteiro, máis que pecharse, penso que un pouco como que renunciou ao ataque, máis ben, non? Por así decirlo. Que non gañamos, polo menos salvar o punto. Exactamente, eu penso que foi máis eso. De logo, ademais, bueno, están aí as verbas de Javi Rey no noso Instagram, na rolda de prensa, no que el ao final daba por bo punto, porque ao final todo o que se sumar fora da casa é un resultado positivo. E eu penso que foi máis ese tema, non? Un pouco a mezcla de que o mellor xa o equipo xa non quería, pois eso, perder tamén un punto que é moi importante ao final. E bueno, creo que o peor de todo,
penso que foi a lesión de Curro Rivelot, que eu, a verdade, non sei con quen o comentaba estes días, que eu hubiera preferido perder este partido e que non lle hubiera pasado isto a Bodo do Xerezano. Pois Sí, xa creo que que... sacas Ai, perdón. non sei se iba a decir algo máis. No, Macaíña, creo que quería falar, creo que quería decir algo. No, fala, diría. Iba a dicir que xa que sacou o melón das rodas de prensa, non sei se queredes aproveitar un pouco para falar sobre isto ou non. É un bo tema a tratar, a verdade. Ou preferides deixalo máis corramos un estúpido as velo. seccións finais? No, de momento solo dicir que a única xa non solo representación desde o noso país no Tajonar foi por parte do bar da cantina, pero a parte que foi o único que lle deu pé a Javi Rey a responder e analizar o partido in situ, en quente, que é como hai que facer estas cousas e nada. Parécenos bastante sorprendente que o bar da cantina sexa o único, bueno, iba a dicir medio, pero tamén pareceme bastante presuntuoso denominarnos medio. O único representante, o único... Bueno, imos decir medio, por sintetizar, aínda que collano con pinzas. O único medio desplazado e despois nas supostas convocatorias de rol de presa por Clube Deportivo Orenteiro non se nos faga saber que, ou non se nos chame, ou faga saber que vai haber declaración diante dos medios. Bueno, supoño que o trataremos máis tarde na sección, na xa famosa sección de novas do programa. Miscelánea. Sí, dicir que sí, parece ser que se está ninguneando un pouco a este humilde podcast, non? Xa que encima se fai o esforzo de ir hasta Tarragona e hasta Tajonar e que non se... Bueno, se tiña esa xentileza de citar para transmitir as novas que atañen o clube, pois, bueno, digamos que cada un que xulgue e que tire as súas conclusións. E en canto que dicíades a propósito da categoría, sí, estamos todos de acordo volvo un pouco ao partido, non? Que sí que foi un partido típico da xa recén creada esta categoría do que levamos vendo e creo que imos ver durante bastantes semanas ou na maioría das xornadas. Creo recordar, bueno, teño o dato aquí, houbo 6 empates e 4 empates a 0, quitando o partido este que se rompeu en Irún, non? Pola pronta expulsión daquel xogador do Rayo Majadahonda que creo que estaba realmente o equipo madrileño estaba facendo moi bo partido, tuvo unha oportunidade de velo, creo que estaba facendo un bo partido e non mereceu ese castigo. E o máis que sorprendente goleado do Logroñés o Sestao, recordar que o Logroñés vende papar tamén 3 aquí en Carballiño. O Logroñés vende papar 3 de Carballiño e de perder contra a Unión Deportiva Logroñés en Copa Federación entre semana. En Copa, pois mira, meteulle 3 o Sestao, que o Sestao, bueno, por si que todos os dábamos nas quinielas por ser un claro candidato de ascenso, pero bueno, non deixa de sorprender este resultado. Pero sí, creo que poñendo en perspectiva creo que o punto en Tajonar creo que podemos estar todos de acordo que é moi bo. Sí, dende logo que sí. Falabas do partido falabas do partido do Irún co Majadahonda e o certo é que sí. O Irún, eu tuve a ocasión de ver o partido in situ e o Irún os primeiros 5 minutos sí que quería avasallar o rival, pero a ver, o certo é que a partir do minuto 5-10 o Majadahonda plantouse ben no campo e a verdade é que ten uns xogadores no medio do campo, ten un par deles, o número 8 que expulsaron e o número 10 que move moi ben o balón e sorprendeu bastante. Sí que é certo que defensivamente son un poquinho floxiños, pero que te dis, calquera equipo loita en calquera campo e ata o momento da expulsión, pois o Irún estaba pasando mal. Tuvo unha gran ocasión o dianteiro do Majadahonda que salvou moi ben o portero do Irún, unha tallada abaixo, moi interesante, e a partir de aí, a partir do momento da expulsión, o Irún fixo 2 goles moi rápidos e o partido acabouse. Pero sí, a verdade é que o certo é que a Liga vai ser moi competitiva e calquera lle pode gañar a calquera e os puntos decisivos eu penso que van ser os que se logren fora da casa.
Ben, e antes de pechar co partido en Pamplona, xa, bueno, se que nos metemos xa co salseo, xa que estamos falando xa do Irún, destacaríades algún xogador do Osasuna B, algún que ficharíades por enteiro? A min o que máis me gustou foi un xogador de banda, o número 10, Ander Joldi, que xusto o quitaron antes dos millores minutos do Osasuna Promesas, pero daba a sensación, polo menos desde a televisión, de cada vez que tocaba o coiro xeraba peligro, xeraba incomodidade na defensa de Clube Deportivo Orenteiro, unha defensa que unha semana máis volveuse a mostrar moi solvente ao nivel da categoría, sin duda un gran alicerce no cal construir victorias no futuro, esta defensa de Clube Deportivo Orenteiro que de momento parece dar ca tecla. Eu, aparte do xogador que nomea Carlos, eu quería destacar o porteiro. A min o porteiro gustoume moito, que ahora non lembro Pablo Valencia. Exacto, Pablo Valencia, non me lembraba do nome. Bueno, Max Svensson, pero xa por todos coñecido. Ainda que é un xogador que o mellor pois cos pés non é que teña unha calidade infinita ou non é que se lle vexan grandes alardes técnicos, penso que físicamente é un portento, a verdade, sorprendeu-me moito velo así en directo, xa o había visto, pero como que gañou neste tempo moita fortaleza física. Quedaríame tamén con eses dous, aparte do que comenta Carlos. Vale, moi ben. E para rematar, xa que creo que non o nome, bueno, creo que sí, creo que Carlos o dixo. Que tal o debut da persona que está chamada en principio a ocupar o posto de lateral izquierdo por diante de Belardochi, que non é outro que Álvaro Ramón? Que tal o viste nesa media hora que lle deu Javi Rey? Adelante, Carlos. A verdade é que non estuvo moi participativo en ataque, porque, como xa dixen, coincidiu a súa entrada cos minutos nos que o Arenteiro empezou a dar por bo punto e nada. Eu supoño que é un xogador que vai aportar moito no futuro, pero non se pode sacar, ou eu polo menos non saquei ningunha conclusión en base ao seu rendimiento o sábado, en tanto en cuanto a que Tomás Belardochi tampouco fixo o partido que fixo contra o Logroñés este sábado. Entón, bueno, o que sí que parece claro é que o lateral izquierdo, que era unha posición que ata o final do mercado non tiñamos coberta, agora hai dous candidatos que van loitar polo posto e toda a competencia sempre benvida. Non sei como viu Milito ao xogador berciano, Álvaro Ramón. Sí, é moi similar a ti. O certo é que cando entrou hai que contar que era o seu primeiro partido, non? Ao final estás aterrizando nun novo clube, pero bueno, sí que é certo que vin un par de detalles bastante interesantes. Notase que é un lateral moi ofensivo porque lle gusta mirar cara adiante, é dicir, ten pinta de ter un potencial ofensivo moi interesante. E o certo que houve unha xogada que me gustou moito, que chegou hasta o borde da área rival no flanco esquerdo, puxo un balón, a verdade que con rosca, ben pegadiño, forte abaixo, buscando esa zoa que sempre é moi difícil para o porteiro entre o punto de penalti e a área pequeña, que te acertou a despexar o central do Osasuna, e aí vin un pouco as trazas do tipo de lateral que pode ser. Eu agardo que nos dé moitas alegrías e cheírame que ten un potencial ofensivo moi grande. Xa para concluir o resumo do Tajonar, ou non necesariamente do Tajonar, mandar desde aquí un saludo tamén a Guille, o comentarista da plataforma de FEF Televisión, que a verdad, coas súas divagacións filosóficas e metafilosóficas ao longo do partido, pois fixo moi ameno e nada, esperemos que siga tendo ou que conserve o seu posto de traballo, que eu non o teño tan claro despois de según que comentarios, porque chegaba a certo punto un xogador, xa non me acordo se do Arenteiro do Osasuna, subiuse o gemelo e empezou a recordar unha anécdota persoal na que suxería que el tamén lle pasara unha incidencia similar
mantendo relacións sexuais no pasado. Entón, pois tampouco sabemos si vai ser quen de conservar o posto de traballo, pero desde aquí animamos a que FEF lle dé outra oportunidade, porque a verdad que a merece. Emilito, xa que dixeche que estuveche no Estadio Galo o domingo en Irún, Sí. Vendo o noso próximo rival, que, bueno, aparte de Fran Justo, ten varios ex no equipo, como Joseca, como Escobar, Vítor Eimil, aínda que non foi da partida este pasado fin de semana. Consideras que é un partido gañable ou realmente pensas que o Irún, despois desa vitoria apabullante contra o Majadahonda, vai nos por as cousas complicadas este próximo sábado? Bueno, eu antes de contestarche a eso, só quero comentar dúas cousas. A primeira delas é darlle as gracias a Héctor Rollo, o xefe de prensa de Club Atlético Osasuna, por permitirnos estar o sábado na rolda de prensa, gracias desde aquí. E logo, en segundo lugar, tamén me gustaría comentar que, xa que falas do comentarista, me parece que estuvo aí un pouquiño desatinado a hora de comentar cando estaba ali colocando a bandeira, non, das tropas ali na rede, sei que nin pensaba que era a camiseta o sea, a bandeira do Arenteiro, non? Bueno, falando sobre o tema do Irún, comentar, bueno, eu penso que é un equipo que sabe o que quere xogar, non? Sí que é certo que penso que ten algunhas lagunas este equipo. Penso que podemos facerlle moito dano polo flanco esquerdo noso, flanco dereito deles. Teñen un xogador que é o extremo dereito, como é Alain Orzallón, que é un xogador que eu a verdade me quedei tolo con el, ten un golpeo de balón que é unha pasada. Para min é un golpeo dun xogador de liga profesional, pero sí que ben é certo que é un xogador tamén que por outra banda o esforzo defensivo pasa un pouquiño desapercibido. Entonces penso que é un bo flanco para atacar, penso que Javi o sabe, penso que o vai a utilizar, pode ser unha boa arma para os nosos intereses. Que máis che podo contar? Pois sí que me parece o típico equipo de Fran Justo, un equipo que se forma desde atrás, moi sólido, ten un central, o número 4, Montoro, que estuvo nas categorías inferiores do Atlético de Madrid, e noutra máis que ahora non me lembro, un central expeditivo, con bo toque de balón. E bueno, despois coñecemos algún outro xogador, non? Como é o tema de Joseca, Escobar, pero bueno, a verdade é que non o Irún non vai sorprender a hora de xogar, porque é un equipo de Fran Justo e xa sabemos como fai, pero sí que penso que é gañable, porque eu penso que en Espiñedo podemos gañarlle a calqueira. Cando digo calqueira, pois falo dende o máis rival, o sea, dende o máximo favorito a esta liga como pode ser o do Deportivo hasta Irún neste caso. Sí, o Irún chega con 6 puntos a Espiñedo, as dúas vitorias na casa este fin de semana ante o Rayo Majadahonda e ante o Sabadell, e unha derrota fora do Estadio Gal na segunda xornada. E nada, pois eu tamén coincido no análise de que penso que poucas conclusións se poden sacar de partido a partido. O Arenteiro a primeira xornada, por exemplo, en Tarragona puido marchar goleado 3-0, 4-0, o resultado final xa sabemos que foi un 0, pero vamos, que se chega a pasar eso non nos podería sorprender, e despois o domingo siguiente en Espiñedo fai un fortín e golea o Logroñés, así que pois penso que vai ser un partido igualado, un partido disputado, pero se tuvera que facer a quiniela, eu poño como favorito a Clube Deportivo Arenteiro e marco un aí. Eu teño agora aquí dúas preguntas, unha meramente deportiva e outra extradeportiva que xa vos podedes imaginar. A primeira é, tendo en conta, independientemente do alcance da lesión de Curro Rivelot, este fin de semana non vai xogar, quen pensades que pode sustituir ao xogador xerezano? E a segunda é, como pensades que vai ser o recibimento aos antigos integrantes de Clube Deportivo Arenteiro agora en nómina de Real Unión Club de Irún? Pois eu creo que en canto a primeira pregunta de Curro, penso que
polo que parece Cruz todavía non debe estar recuperado da súa lesión. Eu creo que será Thiago o que ocupe o posto de Curro. Dá má sensación, pero a verdade é que non sei, porque se cada pode haber un troco de esquema, incluso pode ser que Vitra, que lembrome en algún partido, non me acordo en cal fora, pero lembrome que xa o ano pasado polo menos que se probara algún partido de medio centro, pero eu creo que vai ser Thiago. Antes de introducir, o sea, de contestar a segunda pregunta, quero recalcar as dotes periodísticas do noso compañeiro e acreditado Milito en terras norteñas. Entonces gustaríame meter como cuña durante un minutiño e pico unhas verbas que conseguiu obter o noso corresponsal Milito. Espero que se escoite ben neste programa light. Bueno, muy buenas tardes, buenas noches. Estamos aquí en Irún con nuestro jugador, Joseca, jugador actual del Racing Club de Irún. Buenas noches, Joseca. Buenas noches, ¿qué tal? Bueno, gracias por atenderme, lo primero de todo. Y nada, te quería hacer un par de preguntas. Quería preguntarte qué tal las sensaciones del partido, cómo fueron. Sí, la verdad que, bueno, hoy sabíamos que después de una derrota de la semana anterior, pues bueno, el equipo salió hoy con ganas, con fuerza, trabajando lo que se hizo durante la semana y bueno, se vio reflejado en el campo. Contento por sumar mi primer partido como titular, venía arrastrando una lesión y bueno, muy contento y la línea del equipo pues creo que va en buen camino. Sí, es cierto que tuviste una lesión, no sé si hay un esguince o... No, tuve una rotura en el oblicuo, un golpe, vale. y me estuvo parado como una semana y media y bueno, ya estamos a tope. Bueno, ya estás adaptado a Irún, ¿qué tal? ¿Cómo te sientes aquí? ¿El cambio ha sido muy drástico? Sí, bueno, a ver, al fin y al cabo venía con gente que conocía, ¿no? Como Antón, Emil, son jugadores que tenía antiguamente y bueno, tengo muy buen feeling con ellos. También el cuerpo técnico que ya conocía de hace tiempo y por esa parte, pues bueno, me adapté bien a los compañeros nuevos y muy bien. Bueno, y ya solo para acabar y no te entretengo más. Sábado que viene, Espiñedo, 7:30 de la tarde. ¿Cómo afrontas ese partido? ¿Qué crees que puede pasar y qué sentimientos te vas a encontrar? Sí, bueno, es cierto que dejo allí bastantes amigos, compañeros, tanto en el campo como fuera del campo y bueno, para mí creo que va a ser un partido especial, bonito y bonito de ver para el espectador, ¿no? Hay compañeros que, bueno, nos enfrentamos en ese partido y yo creo que en el campo, pues bueno, fuera amigos y fuera risa y después del campo del partido, pues todo lo que quieras. Exactamente, bueno, pues te deseo muy buena suerte para el resto de la temporada, pero para el sábado no, como comprenderás. Y nada, nos veremos por allí el sábado en Espiñedo, ¿vale? Perfecto, muchas gracias. Nada, a ti. Bueno. Nos vemos. Bueno, non sei que vos parecen. Como? Que un Milito que non ten o carné de periodista, pero menudas tablas se maneja diante do toro. Bueno, con José que é fácil, é coñecido, había moi bo rollo, de feito, antes desa pequena entrevista e despois estiven charlando un pouco con el, é moi cercano, como sempre, e a verdade que se agradece. Sí, con Joseca, pero despois na rolda de prensa, aparte de no Tajonar, aparte de facerlle unha preguntas a Javi Rey, tamén estuveche auscultando o adestrador rojillo a Santi Castillejo e tamén o fixeche, a verdad, que de manual. Entón eu aí, pois, teño que reconocer abiertamente que aquí hai reporteiro e todo unha magnífica nova para o bar da cantina ter un reporteiro deste calibre. Bueno. A ver si se nos vai vir arriba a ver que se liamos aquí xa. Bueno, había... O Calvo Sotelo, non? Progreso adecuado. Baño e masaje a Milito despois da tarde que nos deu hoxe por WhatsApp. Sin duda, sin duda. Bueno, pois toca contestar a segunda pregunta que fixo o noso compañeiro Carlos, que como vemos o recibimento, o que pode ser o recibimento ao equipo técnico e a Joseca Escobar e Emil. Pois
Eu creo que... Un matiz, que xa non é Joseca. Creo que ahora é José Márquez. Ah, vale. Cambiou o nome artístico agora. Eu diría que outro día na retransmisión dicían, chamaban así. Bueno, tamén na retransmisión o primeiro día en Tarragona chamaban Curro de Asis a Ribelota, así que tampouco nos fiemos deso. Perdona, Darío. Nada. Eu penso que haberá... Eu creo que vai ser diferente, non englobaría a todos no mesmo saco, non? Eu creo que xogadores como poden ser Joseca ou Emil, que culpa terá el, que sí que van ser moi ben recibidos. Eu creo que prácticamente todo o mundo recibirá os ben, pero penso que o corpo técnico do Real Irún, sobre todo a persona que o encabeza, penso que recibirá uns cuantos apupos pola parte da bancada, como xa se pudo ver na asamblea ordinaria deste ano, non? Que hubo bueno, pois hubo reclamacións e hubo protestas nese aspecto porque o entrenador Fran Justo, o entrenador do Real Irún, pois, como se dixo ali, veu a pescar a Carballiño, non? Dous grandes momentos nesa asamblea, os aplausos ante esas declaracións sobre Fran Justo e despois a primeira pregunta dun coñecido socio que non vamos a reproducir agora porque, bueno, xa trataremos no programa de final de temporada. Exactamente. Entonces, eu creo que por ese lado quedaríame Escobar, que eu creo que tamén recibirá certos apupos, pois igual evidentemente igual non tantos como Fran Justo, pero sí que creo que a xente quedou un pouco cabreada con Antón. Ben de vacunar Escobar Tapias este fin de semana. Hai que ter cuidado. Sí, exactamente. Sí, non sei vos meter gol. Ben, eu do Irún, en canto ao partido do outro día, sí que é certo que coincido con Milito que se pode facer pupa. Vin, por exemplo, que os xogadores ainda non están feitos moito ao esquema ou á forma de xogar de Fran, e vin, por exemplo, Escobar en certa forma bastante perdido. Fartouse a correr como un polo sin cabeza, e o Majadahonda polo menos hasta a expulsión, porque despois no momento que se puxeron do 0 deixei de ver o encontro. Vin que o equipo madrileño salía de atrás con certa facilidade e plantábase no campo do Irún con perigo realmente sen grandes alardes técnicos, con 4 cousas ben feitas, 4 pases, realmente tuvo minutos moi bons o Majadahonda ata a expulsión. En canto, vamos saltar a pregunta deportiva, en canto ao recibimento ao Irún, sí que coincido con Bosco e creo que con todos que a grada vai estar bastante dividida. Certa xente respeta a decisión de irse buscar ese bichuelos ao Lugo, de ir a Irún e tocar xogadores do seu ese equipo, e haberá outros que non entenderán tan ben. E haberá diferencia incluso entre xogadores. Creo que a Escobar non se vai perdonar moito, creo que a Emil xa se olvidou a xente del. Creo que non creo que teña gran problema, pero despois creo que a Fran detrás do banquillo coido que vai pasar unha tarde simpática. Pero bueno, non sei vos. Sí, bueno, primeiro que falas do tema do partido da semana pasada, diches no clavo totalmente, Caíña, porque teño que decir que hubo xusto antes da expulsión un parón, tuvo un percance o porteiro do Irún. Nese momento o adestrador do Irún, Fran, aproveitou para modificar a presión, a liña de presión da primeira liña de presión, mellor dito. Con ese cambio conseguiron, a verdade, facer unha ocasión moi clara, robando moi arriba, e tes toda a razón no que dis de que nos primeiros compases saltaban moi facilmente. Entonces ese cambio ou ese axuste máis ben, a verdade que lle deu resultado a Irún, e despois, bueno, que se consumou ca lesión, ca expulsión, perdón. Falando sobre o tema do recibimento, bueno, eu
estou bastante de acordo con vos, eu penso que vai estar dividido como ben di Caíña, penso que habrá xente contenda, habrá quen non, no caso dos 4. Bueno, Emil, a verdade é que xa tivo pois unha experiencia polo medio, non? Entonces penso, como ben pode decir Manuel, que está un pouquiño olvidado, pero dentro do que é a tenra de Fran, José Calle Escobar, penso que, como non pode ser de outra forma, Fran, o ser a cabeza visible e estar ali pegadiño ao público na banda, vai haber un sector quizáis máis radicalizado ou xente en tribuna máis forofa que o vai pitar, pero bueno, supoño que haberá quen tamén lle sepa apreciar o que ben puido facer polo noso clube. Logo os xogadores... É simpático que fales en terceira persoa do sector radicalizado. No, me refiero con radicalizado non falo do tema da animación, falo radicales dos que coñecemos de toda a vida, de tribuna, de Espiñedo, non? Sen dar nomes nin moito menos, non? Iba máis por ese lado. Eu creo que hai radicais máis incluso na tribuna que nos fondos, porque, bueno, hasta incluso diría na cantina, porque ollo as pezas que se moven por aí, E penso que vai haber algún que se vai mover desa cantina a detrás do banquillo visitante, de eso estou seguro. Nin Pero bueno, nin cotiza. Nin cotiza. Que son necesarios por outra banda, cuidado que non estamos censurando aquí a ninguén, pero esa xente viven os partidos con moita paixón en Espiñedo e de feito por eso é un campo que tanto apreta, porque precisamente a tribuna é animosa. Sí, e os líneas que están partido tras partido diante da cantina, os oídos quedaránlle finos. Sí, non se lle critica, nin moito menos, que a nos fainos un favor, a verdade, que toda a presión é boa ao final. Bueno, pois xa che digo, polo lado dos xogadores, penso que Joseca, o millor a xente entendeu no máis que se puidera ir, bueno, hai cousas que se saben, non se saben, e que o millor poden facer que a xente entenda esa salida, e o millor no caso de Escobar a xente, pois o millor non entende con tanta lógica, e quizáis dos xogadores sexa o que máis apupos ou gritos ou pitidos leve. Sí, isto. Non sei, Carlos, que opinión tes ti sobre eso? Eu penso que a xente ao final vai meter a todo o mundo nun mesmo saco. O que sí que pode pasar é que aquí cada can ten o seu carallo, digamos. Entón vai... o pueblo soberano e pode apupar, pode silbar, pode aplaudir, pode fazer o que quera. Nese aspecto sí que penso que vai haber divisións de opinión na grada, xente que este máis agradecida, xente que pase factura e bueno, eso xa cada un que decida e que sea libre de actuar, pero sen intentar chegar a confrontación física, que xa se veu non só no Espiñedo, pero noutros campos da comarca en ocasións pasadas. E no tocante ao Deportivo, eu estaba pensando, non sei por qué, pero é así unha especie de ilusión porque utopía quizás, pero como vedes eso de reconvertir a Germán desde o central ao centro do campo? Non sería a primeira vez que pasa algo así. Germán non naceu en Alemania, polo que me consta, pero xa se fixo no pasado con xogadores, obviamente, outra talla e outra escala, como Philipp Lahm ou Kimmich, empezando desde atrás, obviamente é unha escala distinta, e Germán sería un tipo de centrocampista diferente, pero tendo en conta que o recambio natural de Curro sería Cruz, que está tocado do xeonllo e parece que non ten fecha ou data de reincorporación, e tendo en conta que outros xogadores tipo Manolo Romai ou xente deste calibre, pois parece que non conta tanto para Javi Reu, que non son tan naturales nese posto, pois quizá xa que
haxa que optar por unha solución inesperada. Vitra, como dixo Darío, xa ten xogado na tempada pasada nesa posición. Este fin de semana no Tajonar os últimos 5 minutos tamén lle tocou xogar aí polas circunstancias do partido, e entón pois non sei se reconvertir a Germán, tendo en conta que Paul Bueso está aí, já un central de garantías, pois pode ser unha opción viable, ou simplemente se vai optar por Thiago e pasar, ya cubrir o parte, polo menos. Eu descartaría. Sí, por eso digo que é máis ben unha utopía, porque non sabemos se Germán pode xogar aí tampouco. Non podemos saber o que lle pode pasar pola cabeza a Javi, pero eu creo que a solución máis evidente e máis lógica pasa por, neste caso, por Thiago, que xa foi o cambio do outro día, non? Meteu a Chacón no lugar de Thiago, e Thiago baixou a súa posición ao medio do campo. O invento de Vitra. Despois para aí pode haber outro invento de algún outsider que non se nos veña á cabeza, non? Probablemente defensa central suelen ser os que se suelen adaptar a estas posicións. O que pasa é que suelen realizar o camiño inverso, non? Suelen mediocentros acabar de centrales, non o caso ao revés. Pero o Yaya Touré, De Jong, Rafa Márquez, un millón de casos, non? Todos Barcelona, por certo. Que me vieron a mí a cabeza, que hai moitos máis. Pero si eu descartaría neste caso a Germán de medio centro, pero bueno, nunca se sabe. Incluso hasta polo propio plantexamento do partido, se cadra se vas xogar a un campo, pois o que sei, Riazor, un campo onde vas a meter casi autobús atrás, pois oye, seguramente fose unha mellor opción incluso meter a un xogadores como o Vitra, que igual a Thiago nese posto, pero para fortalecer a defensa, máis que nada. Pero creo que non vai ser a aposta de Javi Rey para este partido. Creo que o Arenteiro vai salir a polo partido e ao ataque, entonces non se entendería tanto pois que no medio do campo estuvera xogadores como Vitra ou Ger. O Arenteiro ten recursos para amarrar o partido se quere, liña de 5 e Vitra en doble pivote, e a ver quen pase por aí. É máis efectivo que aparcar o autobús. Entón pensades que o Arenteiro vai sacar un esquema máis ofensivo, similar ao que se viu, por exemplo, no... Podemos aproveitar xa para ir acortando tempos, podemos ir xa dando o 11 que queremos que vai salir. Sí, pois eu empezo xa que estou agora, pois penso que o... Eu só quería indicar que eu non vexo a Germán de medio centro, máis que nada porque penso que un xogador que non sei, evidentemente non, xa sabemos que non é o mellor técnicamente, pero non sei, non o vexo aí nesa posición. E só logo corrixirte nunha cousa, Carlos, nada máis, para que, o sea, simplemente para a xente que nos escoita que o sepa, non é do xeonllo no que está renqueante Adrián Cruz, senón no talón de Aquiles. Aquiles, pensaba que era xeonllo. Non de Aquiles. Bueno, pois o que sí que parece é que non está adestrando co grupo e que non hai data confirmada de reincorporación, entón pois non é unha solución viable a corto plazo nese senso. Bueno, pois nada. Comezas entonces ti, Carlos, co tema da alineación. Sí, do Arenteiro para o sábado. Sí, eu penso... Recordamos, antes da alineación, sábado 7:30 da tarde, no Templo de Espiñedo, onde as tropas de Flores organizaron unha boa previa desde ben cediño, porque pola mañá que temos, Carlos? Pola mañá haberá que ir de pulpada, ou que é feira. Feira. Exactamente. Pola mañá temos feira no Carbaliño e despois da feira, despois de tomar un pulpiño, pois a tomar un digestivos pola zona céntrica do pobo, e despois pois a Espiñedo a disfrutar dun bo encontro e do que esperemos de uns 3 puntos, que para elo, que 11 debemos sacar, Carlos? Pois eu penso que vai apostar outra vez polo 4-2-3-1 que sacou este fin de semana, con Diego García en portería, liña de 4 atrás, con Jordán, Vitra, Ger no lateral esquerdo, pois
hai a dúbida de si lle vai dar outra titularidade a Berardochi ou Álvaro Ramón, pero bueno, supoño que salirá co argentino de Newell's, con Tomás Berardochi, que, por certo, esta semana foi o seu cumpleanos, así que desde aquí parabéns ao xogador leproso. Despois, nese doble pivote, pois imagino que será Alex Fernández e Thiago, o máis natural. Liña de tres adiante con esos tres locos bajitos que tanto lle gustan aos tertulianos deste podcast, Marquitos, Pibe, Luis Chacón, e arriba para o gol supoño que partirá Miku Fedor. Coido que poucas dúbidas, non? Salvo esa que apuntas do lateral esquerdo, se veremos continuidade do xogador neste caso de Newell's ou xa sale da partida o Ponferradino Álvaro Ramón. Bueno, non agardo moitas máis sorpresas eu tampouco, salvo ao que xa falamos, non, de algún invento raro de que entre Paul Bueso e pase Vitro medio do campo, pero eu non agardo grandes sorpresas nin grandes ataques de entrenador por parte de Javi Rey. Non, eu igual, eu se tuvese que apostar un 11 apostaría por ese. Sí, existen variantes, podría igual entrar Iván Ramos incluso por diante de Luis Chacón se considera que Luis ainda non está para ser titular, pero eu penso que non, eu penso que 11 será o que recitou correctamente Carlos dende Inglaterra. Sí, eu penso o mismo, non teño moito máis que engadir o que dixéchendes. Penso que esa será a formación titular, penso que desta vez sí que lle dará entrada a Álvaro Ramón, máis que nada polo que vos comentei antes, porque ese flanco dereito do Real Unión de Irún para min é o punto máis débil do equipo. Teño que decir que o lateral dereito que está xogando ahora habitualmente é un central reconvertido. Desde o propio corpo técnico comparaban un pouquiño co caso de Germán, que é un, entre comillas, sen desprestixiar ni moito menos, é unha solución alternativa, un parche, por así decirlo. Realmente penso que vai acabar sendo titular Víctor Emil, porque ao final o rapaz Víctor lesionouse en pretemporada e, bueno, tuvo ese percance que non lle deixou entrar en dinámica, pero outro día cando saliu a mí recordoume o Emil de Club Deportivo Arenteiro. Hai que destacar que hoxe volveron xogaron a final de Copa Federación, gañando 1-0 no minuto 82, a verdad que sufriu un pouquiño Irún para gañada. Emil foi titular, houve moita rotación, eu penso que vai acabar sendo da partida. Entonces, espérome ese 11 inicial, e xa che digo, creo que a clave deste partido vai ser a entrada de Álvaro Ramón e atacar ese flanco esquerdo do Real Unión. Ten suerte o míster, porque como dicía, penso que foi caíña a semana pasada. Na selección española de fútbol masculino está Luis de la Cope, e en Club Deportivo Arenteiro está Javi do Bar, non? Facemos as alineacións e non ten que comerse os sesos entre semana para sacar o mellor 11 o mellor 11 de garantías. Confiamos moito no criterio de Javi, que il ve os xogadores todos os días, se sabe bastante máis que nós que estamos aquí grabando un podcast sashimi, unha serie de borrachos que se xuntan a divagar, digamos. Sí. Podríase definir como eso. Bueno, entonces, a ver, que ven agora na escaleta? No, o resultado non, a ver, a porra rápida. Un pouco de porra, non? Eu penso que antes poderías poñer as verbas do outro protagonista do cadro de Irún, non? Agora pilláchesme co outro dispositivo apagado. En fora de xogo. En fora de xogo. Pero bueno, podemos facer a porra. Veña. Eu digo 2-0 para o Arenteiro. Por certo, antes de continuar, apunto o tanto da semana pasada, que dixen 0-0 no Tajonar, Exactamente. Totalmente. 2-0, Darío. Pois eu non o sei. Día de feira complicado
casi se pode considerar un derbi, non? Máis que nada pola rivalidade que non é tal, non? Pero sí que é un partido esperado, creo que por moita xente, por as contas pendentes. Eu vou ser pouco non sei. Vou dicir un 0. Arriesgando aí, non? Arriesgando un 0. Parte son que se suelen dar estes resultados nesta categoría, o que estamos vendo, moitos empates, é difícil estes partidos de 3-0, é todo un hombrado que fixo o Arenteiro na última xornada, que a mí parece, que creo que non comentamos, porque, bueno, o podcast na semana pasada non estiven, pero creo que a reacción do campo da tribuna, perdonade que me alargue agora un segundo, creo que non foi a que corresponde o realmente a xesta que se fixo ganándolle 3-0 ao Logroñés, un partido de primeira federación que prácticamente non pasaches apuros e realmente despachouse como un trámite. Eu quedei, la verdad quedei sorprendido, dixo, hostia, un 3-0, pensei que, bueno, que a xente se iba a romper as maus en a tribuna, incluso hasta facía algo de fresco, xa, pois xa facía frío, e realmente quedeme un pouco frío porque parecía un trámite, parecía que estamos tan acostumbrados a gañar e con tanta facilidade e suficiencia que o dan xa casi por sentado e digo, pois non nos queda nada porque creo que vai ser unha temporada bastante ojalá que non, pero Quero decir que equipos como Depor ano pasado non sei se gañaría algún partido en toda a temporada con esa diferencia de goles. É que para mí foi abrallante e sen alargarme máis, pois nada, a miña porra é un 0 e expulsan a Fran Justo. Hai fame, Caíña, hai ambición desmedida desde a grada. Eu voume sumar a esta ola e vou dicir Arenteiro 5 ir un 0. Ostras. La manita. Realmente creo que os xogadores do Irún deixaron aquí unha boa imprenta, creo que todos bancamos moito a Víctor Emil, que nos ilusionou moito cas súas carreras pola banda e realmente non vai haber máis grandes problemas salvo a euforia etílica que pode haber despois de vir dunha feira no medio das festas de San Cibrao. Entón, pois, que sea un gran partido e que gaño Arenteiro. O millor eles non lle senta tan ben os 5 goles que se van levar de volta no autobús a Irún, pero bueno, eso xa é problema que ten que gestionar da súa maneira. Exacto. Bueno, falto eu, entonces. Exacto. Pois eu vou decir 3-1. E vou decir que hai hat-trick de Miku. Ojo! Hat-trick de Miku Fedoro. Xa son horas de que desperte o león venezolano. Pero o gol do Irún quen o mete? O gol de Irún? Pois mira, Víctor Emil. Bueno. Porque o merece. Estaría ben que marcase Miku. Estuvo cerca en Tajonar con ese remate que me esquecín que destacou Milito a posteriori, remate cabeza que se saca de encima Pablo Valencia e o balón da Nolongueiro e nada, esperamos que marque gol e tamén destacar ou salientar que me olvidei dos goleadores no meu 5-0, vou dicir que os 5 tamén de Miku Fedor. Unha dúbida que me pasa ahora pola cabeza. Vos credes que no harto improbable caso de que Escobar marque un gol, que credes que fai? Un Mollejo ou un Rafa Mella ou pide perdón á grada? Vos que pensades? Pois igual depende do recibimiento inicial. Igual que marca un Mollejo. Para recordarlle os que non vivan neste planeta e non teñan o marca no móvil, que Mollejo outro día realizando un gol co Zaragoza fixo un Rubiales tamén, agarrou as súas partes, non bicou a nadie, pero agarrou das súas partes de cara á grada. Entón vos decides que Eu que, dado o recorrido do personaje en cuestión, eu digo que vai haber agarrada genital. Eu penso que todo dependerá como dices tú, do recibimento, pero eu penso que Leo vai celebrar como se fora un gol máis. Como lle sala dos huevos, para te dicir.
Pois sí, pois non sei se queredes comentar algo máis acerca deste partido ou pasamos xa a sección golosa de novas. A min a sección de novas pareceme a mellor sección deste programa. A falta de posibles novas incorporacións que se van facer no futuro, de momento, para min, o meu tramo favorito do programa é o mellor para o final, como debe ser, é o de novas, así que eu, por min, ímonos cara a novas. Sección denuncia. Avanti. Exactamente. E para elo, pois, pouco a pouco vannos facendo chegar ás nosas redes sociais, pois, queixas que ten o socio, que ten a afición do equipo, numerosas queixas que non damos abasto para responder todas, evidentemente, pero bueno, queremos destacar así algunha que sí que se nos fixeron chegar esta semana. Non sei se Milito nos pode comentar un pouco acerca do que me estou referindo. Sí, escoitadesme. Dalle. Sí. Alto e claro. Sí, bueno, pois outro día entrou aí unha mensaxe, perdón, nunha das redes sociais do clube, aí como estou, son as horas, tantos kilómetros de viaxe que estou desexando chegar a casa. Pois eso, o que comentaba, entounos unha mensaxe, bueno, querían comentarnos que bueno, hai un certo malestar xeral no que é no equipo xuvenil do Club Deportivo Arenteiro, especialmente neste caso. Parece ser que hubo unha reunión a semana pasada, non sei se con todos os equipos ou se só con este, penso que foi así unha reunión un pouco xeral, onde se lles plantexaba a este equipo en cuestión ter que entrenar no campo de CEA. Entonces, que é unha cousa que pola que eles non pasaban, pareceme totalmente normal. A excusa que se lle deu é que era difícil de cuadrar todos os horarios. E, bueno, tamén engadir que ao parecer está o tema da roupa, onde os rapaces se teñen que deixar, poidan ou non poidan, 185 euros no material deportivo que volveu trocar este ano, como todos sabemos, en que nos viste a marca capa, amenazas de unha vez máis da mesma persoa unha e outra vez, por desgracia temos que falar dela cada semana e negativamente, nunca positivamente, como diría o señor Van Gaal. Luis Van Gaal. Luis Van Gaal. Exactamente. O cada ladrillo, non? Como era que salían os guiñoles, non? Sí. Entonces, bueno, pois a amenaza en cuestión é que se non compras a roupa directamente pois non xogas, rapaz. Esas foron palabras textuales deste elemento, por non lle chamar de outra maneira. E dende aquí pois queremos denunciar este trato. Ao final o que se quedou con eles foi en xogar os partidos e entrenar nuns horarios co millor, pois non lle son os máis óptimos por rapaces. Penso que van ter que xogar, se non me equivoco, se me equivoco que mo faga saber a persona que nos fixo chegar esta denuncia, que teñen que xogar os domingos ás 10 da mañá. E, bueno, pois a verdade é que outra cacicada, outro trato máis inquisitorio por parte desta persoa que a verdade é que a mí xa se me acaban os calificativos, non sei, é que eu non lle encontro, non lle topo explicación. Non sei que vos parece a vos este tema. O único que quero engadir moi breve é que o suxeito este do que se fala está convertíndose desafortunadamente nun sospechoso habitual nesta célebre sección de novas. Sí, vamos a ver, creo que por partes. Creo que a escola de fútbol non pode estar cedida ao Clube Deportivo Arenteiro nestas condicións. Eu creo que xa de por sí creo que é unha directiva escasa para xa xestionar un clube na categoría na que nos estamos movendo. Xa vamos pasar por alto xa o que pasou o día do Logroñés, co presidente do Logroñés, etcétera, etcétera, cas obras do campo. Bueno, non chegan. Agora,
manexar un material tan delicado como son os nenos dunha escola deportiva require pois un tacto que non se está tendo. Antes que agora houbo xeracións que houbo moito máis nenos na Uceira e non houbo este caos organizativo que están tendo. Eu podo comprender que os adestradores non viven do sueldo que lle pode pagar a escola deportiva, pero entendo que se ten que adaptar a outros traballos e deben adaptar ao horario. E non é culpa deles, pero eu non sei xa quen culparse. A unhos por directamente por non saber xestionar, por non poñer ningún calificativo ofensivo, porque de verdad que se me quenta o peteiro, e outros por invigilantes. Non pode ser que a concelleira ou o concelleiro de deporte, neste caso, ceda as competencias e se lava as maus e peque de invigilante. Non pode ser que rapaces ou pais tienen que usar as redes sociales para comunicar este humilde podcast e nos fagamos eco destas denuncias. Creo que hai moito camiño por facer e moito que mellorar na xestión da escola deportiva, sobre todo nos tempos que corremos e onde está o equipo e que ten que ser exemplo, e ten que ser unha escola capital. Pero de verdad que é abrallante. Non concibo certas comportamentos caciquís, como ben definía Milito. Mandaron os juveniles á CEA sen lle facilitar aos pais, non sei, pois algún medio de transporte, ou non vou lembrar como era a escola deportiva cando, neste caso eu ou Milito éramos cadetes ou juvenis, porque non ven ao caso, eran outros tempos, o Concello quizáis dispoñía de outros fondos, etc. Pero non son comparables por lo que sea. Pero nin tanto nin tan calvo. Non pode ser que no mes de setiembre se lle pegue esos clavazos aos pais falando do orden de 200 euros de adiantar unhos cartos que tal vez non todo o mundo se pode permitir, e sin embargo nin sequera ter datas de entrega de material, porque están pedindo un adianto de X cantidad de cartos e sen saber ni sequera cando o rapaz vai recibir eses cartos, porque sí que se pidieron 2 lotes, polo menos foi o que me fixeron chegar a min. Entón, pois, non o sei. Creo que ou a escola deportiva cambia moito o rumbo, vira 180 grados, ou o Concello ten que empezar a tomar cartas no asunto. Non sei se é responsabilidade última deste caso do alcalde Paco Fumega, da concelleira ou de quen sexa, pero non é de recibo. Mira, eu solo quero ler o último mensaxe de texto que nos mandou esta persona, vou non ler literalmente, e di así: ao final quedamos, isto despois da reunión, non? Ao final quedamos en entrenar en medio campo de fútbol, entre paréntesis, un equipo de fútbol 11 que en principio queren que ascenda, e solo por jodernos, aínda que segundo eles é porque textualmente, entrecomillado, non hai outras horas. Xogar todos os domingos ás 10 da mañá. Ese é o mensaxe último que nos fixo chegar. Unha última cousa xa remato. Fixeronme chegar un pouco, que non sei hasta que punto se é último ou se é un cuadrante provisional ou definitivo dos horarios dos adestramentos. Estou vendo que os martes e os xoves entrenan os benxamís de 7:30 a 9. Pero en que cabeza cabe que chega un benxamín ás 9:00 da noite á casa? Pero vamos a ver. Non ten sentido ningún. Sí, a verdade que semella que están un pouco sobrepasados por este tema, pois a verdade que hai moito espacio para mellor, e esperemos que siga habendo reunións, non sexan reunións nos que se tomen decisións de carácter unilateral, sino que se cheguen a acordos lóxicos, acordos que beneficien a maior parte dos implicados, e que non sexa unha cousa que non ten nin per nin cabeza como se está facendo ata o momento. Sí, eu realmente solo podo disculpar isto polo que expliquei antes, e vou non reiterar que non desconozco, porque é certo, desconozco a situación particular dos adestradores, que por moitas veces por cuestións laborales tes que mover o horario dos entrenamentos por cuestións evidentes, que non nadie pode renunciar ao seu traballo para adestrar as categorías inferiores, porque non che dá para vivir. Entón, a única forma que podo disculpar estes horarios. Xa non sei se é problema do Concello de non haber habilitado o campo de fútbol 7, xa que estaba lillano, pois darlle ou poñerlle tepe e facer dos sintéticos, porque non
non é de recibo que teñen que adestrar equipos nun cuarto de campo. É que é absurdo, é que é unha estupidez. Ao final eres o mellor equipo da provincia e iso, aparte de reflectirse no deportivo, tes que ser referente tamén fora do campo e xerar unha cultura que sexa positiva e beneficiosa para todos, e algo que, polo menos de momento, brilla pola súa ausencia. Moi de acordo. Algunha... Enchese a boca algúns Non, decía que enchese algúns a boca co tema de fardar, por así decirlo, do club femenino, que Arenteiro pois está ahora a cabeza de innovar neste tipo de cousas, non? De dar cabida tamén ás mulleres e demais, pero penso que é tan importante eso como importante cuidar a base que no futuro pode ser moi importante para o clube. É algo que quizáis se poda tratar, e xa para seguir enlazando un pouco coa sección de novas, que se poda tratar, non sei se haberá ou se habilitará o turno de preguntas nesta futura reunión de socios que se vai a convocar agora en breve, non sei se a finais de setembro ou a comezos de outubro, para tratar un dos temas que se comentaron nesa rolda de prensa na que o bar da cantina foi completamente ignorado, que é a reconversión a Sociedade Anónima Deportiva, non si? Sí, posible reconversión. Creo que non lle puxo data, non? Na rolda de prensa a posible... Dixo algo de finais de setembro, pero bueno, xa sabemos como funcionan estas cousas. Non puxo data, pero falou textualmente, citou de que iba a convocar os socios a finales de setembro. Non sei se iba a convocalos para unha data de octubre ou se a propia asamblea sería para finais de setembro. Pois non, sei, se queredes damos unha volta ao tema da reconversión SAD ou pasamos cas obras do campo, que, bueno, realmente iso resúmese enseguida. Eu penso que o da reconversión SAD necesitaría un podcast de 3 ou 4 horas, un monográfico prácticamente, sacando, picando números nun Excel e vendo se é viable ou non. Entón, pois, eu diría de pasar as obras do campo e as fotos que se nos fixo chegar. Sí, eu creo que xa para rematar, pois, comentar de novo que a día de hoxe o muro xa non sigue en pé. Desafortunadamente ou tristemente enterámonos, eu polo menos entereime hoxe de que o parte do muro xa pasou a mellor vida. Bueno, agardemos que garden as pedras e as numeren como cando trasladaban as iglesias e sean capaces de ensamblalas de novo, cousa que por outra banda dudo. Eso sí, muro non hai, pero supletoria tampouco. Exactamente, por iso que decir eu antes, casi me equivoco, porque que eu xa non sei como calificalo, pero parece que todo parece indicar que este sábado pois tampouco haberá esa prometida grada supletoria. Bueno, non a vai haber, xa cho podo confirmar eu ao 100%. Non lle das un 10% prudente como lle daban aquel día o de Logroñés Marino. No, podo confirmar sen medo a equivocarme. Bueno. Desapareceu o optimismo infundado xa. Bueno, agardemos que non chova. Bueno, creo que dan algo de auga po sábado. Algo de agua e tormenta polo que vin. Bueno. A min o que me parece máis lamentable é o trato que se está dando ao socio. O sea, o que non pode ser que tú vamos a ver, tú vendes unhos carnés, falas dunha grada supletoria, non sei que, vendes os carnés, cobras os carnés aos socios, cobras un plus por estar na grada supletoria, e chega o inicio de temporada e non está a grada supletoria, nin se lle espera, nin das ningún tipo de explicación, e que nin directo, non é que non deran explicación de por que non está, é que nin siquiera comunicaron en ningún momento de que non estaba. Eu sei de xente que acudiu que, bueno, pois que non escoita o bar da cantina, porque debeu ser o único medio onde se, bueno, de novo chamolle medio, por decir algo, como dicía Carlos. Sí, xa nos ganamos o dereito a ser un medio.
onde se informou que non iba a estar a grada supletoria. Entón eu sei de xente de primeira man que acudiu o sábado pasado a Espiñedo, o domingo pasado a Espiñedo, e que quixo acceder pola porta da grada supletoria para ir á grada supletoria. Hasta que levou a sorpresa cando chegou ali, claro. Isto é un cachondeo. Ostras. Entonces, pois por eso que me parece unha falta totalmente de respeto ao socio e lamentable. Sobre todo eso, que non se dé ningún tipo de explicación, nin aviso sequera. Sí, eso é o máis grave de todo, sin dúbida alguna. É dicir, tú vendes uns abonos, como ben comentas, non faz a grada, e xa non é que non fagas a grada, ou sea, que non a teñas preparada. É que é como se non existira, como se eso fora o produto da nosa imaginación, ou como se fora como final do Serrat, non unha cousa así, é que é intolerable. Sí, estamos obviando, ou están obviando, máis ben, como se suele decir, o elefante na sala, non? Hai un elefante rosa nunha habitación pequena e non se fala do elefante, fálase de calquera outra cousa. E nada, ahora quedaría dicir outra vez o de medio, que, bueno, eso que é bastante presuntuoso. Se non chegamos a medio, que pouco nos faltará, polo menos denominarnos como cuarto. Estamos aí xa cuarto ou tercio, xa chegando. Somos máis de quintos. Sí. Igual somos máis de quintos, Carlos. Eso mismo. A ver si alguien se anima finalmente a patrocinar este humilde podcast. Unha caixa de quintos. Pois nada, demanda totalmente reiterada deste podcast, que xa non é solo pode surxir 1.000.000 de problemas, pódense disculpar, non hai caso, forfiesta, cousas da finca, problema cas pedras, o que ti queiras, patrimonio que se mete no estadio, que sei, pero o que non é de recibo é a falta de información. Non costa nada pois facer un pouco de pedagogía e explicarlle ao socio, mira, pois non hai grada por isto, por lo outro, por lo de la moto. Pois mira, pois estupendo, pois o socio comprende, traga e vaise por un fondo ou onde poida, pero que directamente nin anuncialo e que suceda o que acaba de contar Darío, que a xente se vai polo camiño de terra, polo camiño, neste caso de, bueno, como chaman, camiño Calviño, non? Por a parte de atrás. Pois... O camiño do Ford, creo que lle denominan agora. O do Fordis. Sí, polo número 4. Camino Fusión. Pois non o sei, é dificilmente defendible. Home, non era mala solicitar que o nome desa rúa leve o nome do Ford Fusión, non era. O mesmo agrada, xa. O agrada xa directamente. Grada Fusión. Sí, que fantasía. Sí, no, fantasía porque non sei se cheiraremos. Eu teño que decir que como digo que o sábado 100% non vai estar, penso que para o día do Tarazona sí que vai estar. Sí, aparte é o día importante, vai ir bastante xente desde Tarazona aquí e hai que habilitarlles para que deixen os cartos na supletoria, eso sí. É que xa eu creo que é un pouco surrealista como se compras unhas entradas para ir ao Camp Nou e chegas ali e non existe tal grada onde compraches as entradas. Bueno, non poñas de exemplo o Barça, que cousas peores teñen feitas últimamente. Sí, bueno, foi o primeiro que se me deu a cabeza, pero non, a min é que me parece un pouco surrealista. Xa non pedimos nin... Bueno, si que o pedimos, pero que xa nin disculpas pediron, que sería xa o mínimo e o primeiro que teñen que facer. E que nin o comunicaron. Entonces volvemos ao de sempre, pero que un pouco a dinámica que se está levando ahora dende o club. Eu creo que comentamos semana tras semana que creo que se está facendo un pouco grande nese sentido a cantidad, o sea, o número de personas que están na directiva, están xestionando todo. Creo que se está quedando un pouco grande a categoría no sentido de cantidade. Contaban a anécdota outro día, non? De que o presidente de Logroñés tuvo que pagar unha entrada, non?
Non sei hasta que punto é certa estas afirmacións. Non sei se apagou ou non ao final. O que si é certo é que non había ninguén esperando por ir. Creo que Bueno, tuvo que esa, dar a cola e, bueno, eso publicou un determinado medio medio, provincial. eso mismo, no Bueno. que o presidente dese medio agrediu ao alcalde de Ourense esta mesma fin de semana, entón tampouco vamos a darlle moita veracidade ao asunto. Sí, como citaba Juan Cervantes, de cuyo nombre non me quero acordar. Sí, no, o ínclito. Bueno, penso que este versión ou formato sashimi penso que vai ser do agrado dos ointer, non? Sí, eu penso que sí. Bueno, un apunte teño que decir ahora que ven a feito de falar do tema da directiva, de como fan as cousas, etcétera, etcétera. O certo é que outro día na tribuna do Estadio Gal eu estaba sentado, tiña o meu carón un par de señores xa de entrada edad, e por detrás tiña un grupo de 4 amigos de uns 30 anos, máis ou menos, que nun momento dado do partido comentaron aquelo de oye, no sé si te diste de cuenta, pero estamos repitiendo la camiseta del año pasado. E dixen eu para min, solte que a estades repitindo e podedes tela, que nós nin eso podemos facer. Esperamos. Eso sí que me chirría tamén. Seguimos sin camisetas. Bueno, sin camisetas, eu recordo aquí que na asamblea díxose que durante o verán, mentras non chegaran as camisetas, iba a haber diferente merchandising á venta como camisetas sin ser equipación, refiero. Sudaderas, mochilas, etcétera. Bueno, ahora haberá que esperar o Nadal, que é cando ven a seguinte tanda de indianos, non? Xa que non se puido aproveitar no verão, ahora xa haberá que esperar o Nadal e nada, é que vayan pa ali cos agasallos. Vai vir Papá Noel cheo de regalos. Eso mismo. Bueno, pois que vos parece se rematamos aquí este maravilloso podcast? Bueno, eu antes de rematar vou tentar a ver que tal se escoita de buscar as palabras do outro protagonista, a ver se vos parece ben. Mentras as busco, comentade o que queirades. Acabamos o podcast xa. É rápido chas encontro. Bueno, pois non sei se queredes engadir algo máis. A ver, espera, Luis, ti miraos Milito que teños aquí a man. No, eu topei na hora tamén, se queres pon a tú. Vale, xa se me das un segundo. Bueno, aquí as teño. Pois nada, antes de rematar vamos dar as últimas verbas por se queredes un pouquiño máis de previa e do que será o ambiente o sábado a 7:30 contra o Real Irún. Temos con nós. Bueno, muy buenas noches. Estamos aquí con Escobar, Antón Escobar, delantero del Real Club Unión, es jugador del Club Deportivo Arenteiro. Primero de todo, muchas gracias por atenderme, Escobar. Buenas noches y nada, te quería hacer un par de preguntas. La primera que te quería hacer era qué tal, cómo te sentiste en el partido y qué sensaciones sacas después de esta victoria por 4-0. Muy buenas. Yo creo que bueno, que nos vino muy bien. Hay un pequeño cambio que hicimos en la primera parte y a partir de ahí yo creo que también con la fusión suya, que también nos vino bien obviamente, pues yo creo que controlamos el partido muy bien. Al final pues 4-0, pero bueno, igual podían haber sido más incluso. Y muy bien para la confianza de todos, para mí también con mi primer gol y bueno, a seguir que ahora tenemos un partido difícil contra Arenteiro. Mira, es tu primera experiencia fuera de Galicia, venir aquí al Real Club de Unión. ¿Cómo ha sido el cambio? ¿Te has adaptado bien? Sí, un poco. La verdad que, bueno, sí que es mi primera experiencia fuera, pero bueno, al final también he estado fuera de casa en Coruña, en Lugo, en Ourense y en Carballiño. Y bueno, sí que es verdad que la distancia se nota, al final estás lejos de los tuyos, pero bueno, la verdad que aquí pues, es un club muy
muy bonito, que te lo hace muy fácil todo y la gente por aquí es muy parecida también hasta el clima que Galicia y la verdad que estoy muy cómodo, muy contento. Y nada, la última pregunta que te quería hacer es inevitable sobre el partido del sábado. ¿Cómo afrontas este partido? ¿Qué sentimientos crees que te vas a encontrar el sábado cuando saltes al césped de Espiñedo? ¿Y qué crees que puede pasar? Bueno, pues lo que tengo clarísimo es que va a ser muy difícil, porque bueno, ya lo viví yo el año pasado en Espiñedo, que era muy difícil ganarnos. Bueno, ya lo fue también fuera de casa, pero bueno, al final pues va a ser un partido muy especial porque al final fue el mejor año de mi vida a nivel deportivo. También estuve muy cómodo ahí en Espiñedo, con la afición, con todo el mundo, con el club, con el presidente, con Alex, con el míster y mis compañeros. Al final pues va a haber mucha gente a la que quiero y bueno, va a ser emotivo, pero bueno, voy a tener que dar todo igual como otro partido cualquiera y ojalá podamos ganar. Bueno, pues muchas gracias. Yo te deseo suerte para lo que resta de temporada, pero bueno, sábado entenderás que no te la puedo desear. Venga, pues muchas gracias, Escobar. Venga, a vosotros. A Kenya de Nigrán. Non sei que vos parecen estas verbas da Kenya de Nigrán, pero a modo de previa do que será o partido do sábado, pois non estaba mal rematar con estas palabras obtidas polo noso grandísimo e acreditado Milito. Pois doulle a razón. Creo que definiu moi ben, non? Que este campo pois é moi difícil. El disfrutouno como local, ahora vai tocar sufrilo como visitante. Creo que a verdad que explico no ben claro. E o que espero que desexo precisamente que sea eso, un campo moi difícil e do que se escampa moi pouquiños puntos. Vos pensades que dende o fondo máis radical do campo de Espiñedo haberá algún tipo de non sei como decirlle, apupo de maneira excedida nos corners que saca o Rallyrun en contra? Contra Escobar? Sí. Sin ninguna duda. Dependerá do tipo de previa que se faga. Nada, non hai nunha duda. Vanlle berrar hasta que lle piten os oídos. Carlos, non me cabe duda. Solo che vou decir unha frase moi curtiña. 2 da tarde, bodega, mitad de precio. Bueno, o fútbol é unha excusa. Ao final o que importa son estas cousas. Moi breve. Eu penso que sí, evidentemente vaise notar. Tal vez é a mellor definición de cortita e al pie. Exactamente. Bodega 2 de la tarde, mitad de precio. Ni máis ni menos. Pois creo que xa topamos o nome para este noveno podcast, pode ser. No, creo que primeiro. Undécima entrega xa. Décima, madre mía. Undécima, Décima. Pois bodega 2 da tarde, mitad de precio, sí que me parece o resumo perfecto. Pois sí. Pois sí que hoxe sí que pode ser un bo remate decir que o sábado vémonos onde? Na cantina. O Sashimi só podía acabar así, Vamos facer ben. Vamos facer ben, repite. O sábado ás 2 da tarde a mitad de precio, como sempre, onde nos imos ver? Na cantina. Unha forte aperta a todos. Veña, ata o seguinte. Saúdo.